Benvidos a Todo Mal, o programa ao que lle ven a regla 3 veces ao mes. Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Unha cousa antes de empezar, antes de dicir nada sobre isto. Se editas ti o programa esta semana, acórdate de meter a cabeceira, non como a semana anterior que subiches o programa sin cabeceira. Porque eu considero que os nosos chicoritas xa saben de memoria. Claro. Xa meten eles. É unha nova forma de facer podcast. Eles xa meten... As cousas que queren. Claro, eu de repente, ao mellor esta semana, no momento dado estou falando de algo, vou dicir chiste. E xa eles que metan o que lles ajuste a eles. Pois aí, pareceme ben. Non. É o que fai en Jalleja. Pois nada, e... que tal? Todo ben, sí? Todo fantástico. Bueno, o que dixen antes da cabeceira non era broma. Sí, notouse no tono de voz. Notouse, verdad? Uns temos mala suerte e poderíase dicir que nun mes como febreiro, 28 días, ponte, estamos ca regla 20, ao mellor. E eu é por mala suerte e ti é por follar pouco, por eso che ven. É imposible que te quedes embarazada, ti, de tan pouco que follas. É por eso, non é por outro motivo. Date conta de que colleches un tema que non ten absolutamente nada que ver para darme unha hostia sin sentido. Sí, é verdade. É como se dis, o Deportivo ganou e ti non follas. Sí, é verdade. E que tendrá que ver? Bueno, pero é gracioso. Eu creo que a xente lle gusta. Sí, que eu non folle. Sobre todo que non procree. Pois, ti por certo, para facer esta entradilla dudei regla, menstruación, como lle chamarías ti? Eu quero dicir unha cousa antes de que vayamos a este tema. Sí. Pensei que unha persona como a ti, promiscua, se alegraba da regla. Que dicía, ai que bien, ai que bien, ai que bien. Pero nas dosis exactas. Ti querías que che viñera, pero media hora. En plan, veume. Ah, vale, xa está. Gracias. Tire. Un timbre, sabes? Hola, veña, chao. Unha visita dun primo que non te levas ben. Que che vean, toma un café e marcha rápido, Ese. sabes? Eso estaría ben. Pois, como hai moitas dúdas sobre como chamarlle a menstruación, vamos a dar un par de ideas para dicilo dunha forma fina, digamos, elegante, concisa, clara. Menos o de elegante, estou de acordo con todo. Eu, por exemplo, mira, a menstruación é unha cousa desagradable, non queres que veña, pero vai vir sí ou sí. Entonces eu chamaríalle veume meu cuñado. Ah, está moi ben. Claro, creo que explica perfectamente todo, non? Sí. Vai vir sí ou sí, pase lo que pase. Entonces, bueno, pois, tira con iso. Eu, E faite amiga del. o único que sei da regla é que vos pon de mala hostia e quítavos a gana de follar. Eu diría, veume a Pablo Motos. Pois tamén podría ser. Gostei moito tamén isto de María Roja. Moi boa. Pechoume o semáforo. Virouseme a perrecha socialista. Poderíamos dicir, teño Ferrari na porta. Pasei do blanco ao tinto. Ah, moi fina esa. Pasei do blanco ao tinto, sí. Fun a un concerto de Tomatito. Teño o pimento morrón. Esta... Vou dicir a verdad. Non sei se é 100% así. Pero... Explico cheo. Ai, explícame ti. Sí. Pero extrañaríame bastante que me expliques ti a min algo. Teño a nécora cocida. Sí, pode ser. Cando chegan as nécoras á casa, son así grisáceas e depois son rojas. Cando se cocen. Ya, non follastes en tu vida. Non. A Pero min- comín nécoras. Xa me parecido ao mellor. Se cadra. Bueno, Creo que hai máis posibilidades de que comeras unha conatique. a min gustame moito dicir tamén autodestrúyome. Porque en certa parte é verdad. Completamente. Visitou unha pelirroja. Estoume lavando ca Karcher. De que ten que haber unha limpieza máis profunda. Máis profunda Moi a que- pesar desas cousas que se dicían antes de non hai que ducharse. Acordaste Sí. que había xente que dicía non se pode duchar nunca, como, home, estás buscando excusas onde non as hai, para non vos duchar todos, Aparte non é época mala para non ducharse. Sabes, é como si... É porque eso, claro, nas mulleres. É como si nos homes se dixera si te duchas con cajarría, quedas estéril. Home, unha época mala, non? Sí.
forma de chamarlle a regla, tamén estaría ben. Estou bailando con Satanás. Estou cabalgando o inferno. Tamén. Tamén moi relacionada ca túa. Sí, e cabalgar sempre van ben. Teño a Ferreras al rojo vivo. Veume a ver ou veume a visitar o señor Solís. Moi ben. Claro, hai que ter un pouco de conocimiento futbolístico, pero fíxenme de Osasuna. Esa nada pillos. Porque é o equipo rojillo. Rojillo. É de izquierdas. No, é rojillo, porque van de rojo. Van de rojo. Claro. Que? Osasuna? Osasuna. Vale. Bueno, pois nada. Pois nada, eu con todo isto quero mandar un mensaje patrocinado por a Xunta de Galicia de que ser bullar unha puta mierda e me vou cagar hasta todas as santas e santos que hai neste mundo porque os tipos, ademais de cobrar máis sueldos que a min, ter mellor traballo que a min a pesar de traballar a mitad, ainda por riba non vos desangrades todos os meses. É pareceme unha cousa moi injusta e que se hai un día sabía que partirlle a cara. Entonces, ainda por riba, podedes ir de festa e mexar de pé, que eso lo vi yo muchas veces. Así que ir tomar polo cu. Gracias e chao. O que me chegode é o de emborracharse a mexar de pé. Sí. Prefería seguir tendo a regla, pero poder mexar de pé tranquilamente. A verdade é que sí. Non ter que andar buscando entre coches. E outra cousa que me jade moito, que dixades histérica. Non te poñes histérica. Me cago hasta en Cristo. Se te estuveras desangrando, tío, vías ter como te poñes histérica, mona da virgen, que dache un pouco a cabeza e xa estás enjruñado por aí adiante, non traballas en 15 días. Nada, e con isto vai ser un programa moi tranquilo hoxe. Sí, intenta non poñerte histérica. Bueno, que tal a tua semana? É o mal. No. Sí, xa sei por qué. Sospecho de onde ven a tua maldad. No, ben, acabou o entroido, estamos vivos, ninguén contaba, é agradable respirar. Ahora o que sí... Acabou o entroido, non sei se te enterastes. Acabou seguro. Enlaza non creo. Eu creo que empatan un ano cun outro. Enlaza hai xente que foi máis veces con disfrazada que vestida de persona. Sí. Ao final do ano botan contas e dis un momento. A verdade é que non terán roupa. Teñen armario de inverno, de verán e de disfraz. A do disfraz é a mesma roupa que a do Bershka. No, pero moi ben, como un entroido, estamos vivos. É agradable sentir que ainda respiras. Quero dicir desde aquí que estades comendo tantas filloas e tantas orellas que están empezando a facerse con cocaína. Acabaste desa fariña todo. Eu xa non sei que vai ser o seguinte. Comer fariña de almendra. Espero Sabe que non. a puta mierda. Espero que non. Son vegetariana, pero estou moi en contra da almendra. Meu pai ten 73 anos. Se teño que dar fariña de almendra ou cocaína, doulle cocaína. Eu tamén. E ainda que lle faga mal co cintrón, me dá O igual. teu pai tamén ayudou. Joder, que... Claro, si, en Xinzo empezaron a encender a fiolleira en noviembre. Están máis quentes as fiolleiras que os concursantes de Leira de las Tentaciones. Non? Isto para que enfríe, Dios mío. Eu que non sei é como se meten os concursantes de Leira de las Tentaciones na piscina e non empeza a botar burbujas. Porque ese calor que levan eles non é normal. Pois sí. Miña nai amasou máis este entroido que a Mancio Ortega. Con isto xa estaría. Porque a miña vida é moi difícil. A miña vida é moi complicada porque eu teño un problema que non me gusta moito o mel. Entón ven unha época de filloas e non me gusta o mel. E botarlle 7 ou 8 cucharadas de azúcar pareceme excesivo. Entón non sei que botarlle. Unha filloa para tan pouco azúcar. Entón non sei que botarlle. Por non comelas solas, ás veces paso sin comelas. Por incertidumbre, por duda, por indecisión. Pásame o mesmo cos homes. Como non sei cal escoller, me los zumbo a todos. Eu recomendo sempre moito que a veces recoméndalo e hai xente que se sorprende e dixo, pero para ben, e dixo, hostia, non é unha matemática bastante simple. Se non sabes que botarlle as filloas, botalle nocilla. Pero hai que tela. A casa gallega sempre hai nocilla porque sempre rompe algún vaso e hai que ter cosas. Vexo que estás intentando facer unha cousa que está moi mal, que quedamos de falar dunha cousa e como non che convén, non estás sacando tema. De que estou falando?
Nós fomos a un programa, bueno, era un programa. Si fomos a un programa Sí, era un para a programa. plataforma máis importante de Galicia. Plataforma como Netflix ou así. Sí, tamén é a única que é. Bueno, podes dicir é a única ou podes dicir é a máis importante. É dicir, Sí, ti podes dicir Antonio é o meu mellor amigo ou Antonio é o meu único amigo. Será o mismo, É completamente o mismo. pero como sona é bastante diferente. Entonces fomos a un programa que se chama Furallolos. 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 Que vai de Furallolos. Sí, a mí Dixo. tuveronme que explicar 7 ou 8 veces o que era. Sí. Fomos ao Furallolos porque nos invitaron a ir a ese programa moi divertido. Sí, É e que- había que votar un partido de futbolín. Correcto. E había un enfrentamiento. Sí, podemos dicir todo. No, No, é que eu quero No. contar todo. había un Despois- enfrentamiento. despois vou contar a Un equipo verdad. contra outro. Sí. Había un equipo yo e había un equipo perdedor. E ti de que equipo ibas? Do que non é o teu. E o meu cal era? O dos tramposos. E o teu era o dos? O dos que participaron. Ai... A que huele? Huele... Huele a fracaso. No, huele a menstruación. Que é un fracaso evolutivo. Ao fin e ao cabo. Mira unha cousa. Ganaste o Furallolos, sí. Sí. Ya está. Ganei o Furallolos. Vale, podemos explicar todo. Sí, dale. Podemos explicar que o que era o teu compañeiro de futbolín acabou todo e dixo, por cierto, eu fui un campeón de España de futbolín, e como, home, pois isto igual non podías participar usted. Estarme acusando de facer trampas? Sí. Pois podo che dicir que para min é un orgullo. Eu fui enseñado a ganar a cualquier precio. Miña nai é a maior miña nai facíame trampas xogando as cartas e eu tiña 8 anos. Como te quedas? Eu fui criado así. Eu fui criado entre lobos. A mí se me dase unha mínima oportunidade, atrás. Eu fui criada en que non sei xogar a nada. Eu, cando era miña prima pequena, miña prima debía ter 8 anos ou así. Eu levaba 5 botocuentos. Que ti non és capaz. Pois enseñei con ela, que tiña 8 anos, a xogar ao ajedrez. Primeira partida, ganoume. E quería ver eu esa explicación. Xuro por Dios que me ganou. O peón move para atrás. Para ter un pata. A reina é Shakira. A partir de Ai, un aí, día pasemos o ajedrez gallego. o ajedrez gallego, sí. Bueno, pois eso. Houve un partido Sí, de futbolín sí. e Telegaita campeonó. Y me dieron este trofeo chulísimo en el que demuestra la superioridad de Telegaita sobre Carla Núñez. Y quiero que quede aquí presente para que toda Galicia vexa que yo soy el number one. Bueno, que terá presente hasta aquí, veñeu de noite, abra aquí, coño, me boto no contenedor, mira ti que problema. É un trofeo de futbolín, pero a súa vez tamén é un trofeo a la envidia. Sabes que pasa? Que son máis guapa que ti, así que con eso que me quedo. E que Eso eso, non eso é- sí que é un trofeo. Eso non é mérito teu, é mérito dos coños do teu pai. Bueno, algo máis? Só que que che derrotei, que te barrei no Furallolos, que fun o mellor, Sí. e que salimos guapísimos. Sí, queres empezar o programa xa. É verdade, agora que nos dixeron salidos guapísimos. É verdade, díxonos un amigo, salides guapísimos, non parecedes vos. E estuvo 15 días dicíndome como, xa está, non? E a ti ofendíache porque dicías, joder, dinos que salimos guapísimos, parece como que no día a día somos feos. E a min jodíame porque era, hostia, fomos a facer chistes e o que che sale dicirnos que estamos guapos. É verdade. Te imagínate que lle di Penélope Cruz a la Bardén, que tal na película, cariño, estás moi guapa. Home, Javier, eu non era o que esperaba oír. Pois tal cual. Hoxe estaba eu na miña casa, en la que vivo con mis padres, Por lo que sea. por lo que sea. Por estar parado, a mellor. E por eso, porque non estean solos. Que estás facendo agora na túa vida de parado, sin traballo? Recordemos que non ten traballo. Non teño traballo, pero teño a cabeza super ágil. Pensei que iba a dicir, pero non teño ansiedade e problemas psicológicos como ti. Me compensa. A veces é mellor estar na casa e estar tranquilo. Alá cada un. Non aprendades desta persona.
A ver se os nosos chicoritos van dicir, hostia, te lejaste yo, chai, bueno, deixaron tamén. Que se puede. Todo Galicia no para. Avalancha. Na casa dos seus pais. Escoitando as tanxugueiras. Ven a Mancio Ortega anda a min. Hijo de puta, que fixeches? Que me quedei sin unha sola dependiente no Zara. Quedeime sin esclavos. Nah, eso é noutro país. Bueno, como estou sin traballo, e isto dos chistes é un xoguete. É un xoguete, isto non dá carta. Xoguete. Non dá un puto peso. Díxome miña nai, con todo a oriña de su corazón, mirou para mí e díxome, eso que faz está moi ben, pero por que non opositas? É verdad. Como... A xa gustalle moito que oposites, pero a tú especialmente. A miña se vuelve loca, porque meu pai opositou. E pasou de traballar 15 horas ao día a traballar 5. Amado, sí, onde traballaba? De veterinario. E traballa en 15 horas ao día un veterinario. Meu pai, sí. Pois o do meu can traballa día sí día non. Porque estos son veterinarios De pacotilla. de Playmobil. O meu pai era veterinario de verdad. E para un pai unha vaca hai que ir. Pase lo que pase. Bueno, é que? Moito me gustaba ir aos partos das vacas. De Foches a... Buah, así. Foches a partos de vacas? Sí, claro. Era o que máis me gustaba. Bueno, eu unha vez vim parir a miña jata e casi quedou traumatizado. Dixen, me cago, estame morrendo, está vomitando polo cu. Jomita cachorrito. Porque ademais os gatos pequenos son así unha cousa horrible. Dixen, está a vomitar polo cu a jata. Ai, no, foi unha risa. Ai, traumatización, Traumatización. Por eso me gusta moito a píldora do día despois. Por si acaso. Por si pair un gato. É o que máis asco me daría, parir un gato. Entonces, e como solo te deitas con animales, podería pasar. Pois, como estou na casa sin facer nada, desarrollei hoxe pola mañá un traballo. Hostia! Voume facer donante de polvos. Como? Donante de polvos. De polvos non un animal, entendo. Ah, no. Podías donar, no. Podías facer unha piscifactoría na bañera da casa. E levarlles a xente pobre que non pode ir claro. a pulpeira. Levarlle eu, son donante de polvos. No. Donante de polvos de... De follar. Chispeo, sulfatación. Vale. Baile horizontal latino. Vale. La bachata máis sudorosa del mundo. Outro día xogamos ao total que se pode botar toda a tarde. Vale, entonces vas donar sexo. Vou ser donante de polvos, porque notei unha carencia no mercado. Xa sei que todo o mundo está pensando, este o que quere é follar. No, e así sin motivo. No, ten un motivo. Pasa unha cousa. Que hai xente que se está indo a inseminar artificialmente. Sí. Mulleres que pasan dos homes. Unha decisión que me parece estupenda. Eu pasaría dos homes tamén se puidera, pero vivo con un. Que soy yo mismo. Vives contigo mesmo. Parece que escoitas voces, sabes? Vivo con unha persona que me taladra a cabeza. Si soy yo mismo. E non é o que vos pasa. Sí. Eu teño unha voz na cabeza. Bueno, é igual. Eu vou facer donante de polvos. Por qué? Porque as rapazas, as mulleres que se inseminan artificialmente, ese polvo é perdido. Houve aí unha follación que era para quedar preñada, non a houve, perdeuse. E non estamos para perder polvos. Tal e como está a sociedade, ese polvo non se pode perder. Entonces eu vou... Nunha sociedade na que existe a Isla de las Tentaciones, non estamos para tirar cos polvos, non vale? Mira, na Isla de las o que fan na Isla de las Tentaciones é de todo menos follar. Tamén é verdad. Porque van ali e fan... e salen para fora en plan... Estar máis pendiente de dicirle aos compañeros que follaches que do polvo. É verdad. E máis de que vexa a moza ali que se joda. Ese sexo non é bonito. Entón eu o que quero é sexo bonito. E entonces eu vou ali con o meu condón, porque eu non... Claro, eu o esperma quedo meu con el. Se fago eu despois croquetas ou que vexan. Sabes, porque ti o semen consíguelo por outro lado. Porque eu son donante de polvos, non donante de esperma. Vale. Porque donante de esperma é un follón, nunca mellor dito. E entonces eu solo che dono o polvo. O esperma, pa padre. Entonces eu vou ali e fago o amor. Agora, quer dicir, vou con todo, Vou con absolutamente todo. Eu que sei, os teus minuto e medio, non? Con todo, vas. A ver, eu con preliminares incluídos. Minuto e medio con cena. Si cenamos antes, minuto e medio. Pero, de verdade, voulle facer todo. Voulle lamber o ermitaño. O ermitaño. Lamber o ermitaño. Lume polo tiro do aire.
Eso tamén vai haber. Vai haber tamén... Voulle aguantar o calabacín. Aguanto o calabacín. Voulle fazer a termofusión melonar. Que? Termofusión melonar. Vale, despois explícasme todo o que significa todo isto, vale? Porque estou intentando imaginar a que te refieres con estas metáforas tan preciosas, dignas de un poeta del siglo XVIII. Gracias. Chámame Lorca del follar. Pero non estou entendendo moito, pero bueno, sigue. Bueno, que vai a ser un polvazo. Vale. Porque, non sei se sabedes isto, porque é moi importante que cando se engendra unha criatura... Ajá. Estás facendo unhas palabras de verdad, Ahora que estás no paro, estás estudiando o diccionario ou algo? Sí. Isto que se facía moi de nenos que ibas a buscar no diccionario a palabra puta, así. Nunca fixaste? No. Aí eu sí. Eu, para ver unha puta, foi unha puticlú, como a xente normal, non me fai falta un diccionario. Vale. Que aparte sabes onde están. Non é como os patexos que nos abundan, é un patexo, non saber unha puta. Ai, vale, veña, podes seguir. Se me sacas ese tema, eu tiro. Nada, O que non hai é que sacar o tema. Veña, sigue. Bueno, é moi importante botar un polvazo cando se vai engendrar un neno, sí. Porque non sei se sabes isto, se ti follas mal e te quedas embarazada, depois o neno sale moi nervioso e chora todas as noites. Non me jodas. Sí, porque súa nai, cando está engendrando, está pensando, mierda de porquería. Todas esas vibracións negativas pasan ao óvulo, do óvulo co esperma, que tamén é un esperma de polvo cativo, e entonces fa un neno que sale, hasta que empeza a canocilla non é alegre, sabes? E unha vez máis todo isto é culpa dos homes. É que non ves como había que darvos unha hostia de revés a todos. Entonces eu quero botarlle polvazo para que cando nazca a criatura, o sea, tranquiliña, que durme ben. E polo menos lava os ollos azules. No, que eu o esperma non che dono. É verdade. O meu esperma non vai, eu son donante de polvos. Eu só non che dono o polvo. Okay. Entonces ti vaste a embarazar, pero co recuerdo dun polvazo. Falo antes ou despois? Antes. Porque ao mellor xa cando este embarazada e xa non... No, porque isto non vale, ten que ser antes. Vale. Por exemplo, Isto está moi estudiado. Sí. Aquí hai unha ciencia, Aquí veu Jorge, mira, tuvemos cunha pizarra grande que ten el na casa e tuvemos desarrollando isto e máis a mellor fórmula de chimichurri. Esa na sacamos aínda, uf. E máis xogaste só ao arcado. É que si tes unha pizarra, como non lle botas unha partidiña. Parece que eu pide, joder. Bueno, que? Pois eso, que non sei que estaba dicindo. Que botas un polvazo antes. Boto o polvazo antes, porque é mellor, para que así a criatura, cando ela teña a criatura ven, pensa que ven dese polvo, non de que ven dai dun jiringuillazo, vale. Que é unha cousa fría. Vale, e eu son unha cousa caliente. E todo isto dónalo. Eu dono o polvo. Vale, e se ti estás no paro, que beneficio sacas desto que faz de forma intrusiva, pero sobre todo gratuita? Que deixo de perder cartos. Non, lle poño un paso. Polo menos quedar a pré. Claro. Bueno, e recordar que este donante de polvos vai ser para as chavalas que fan inseminación artificial. Despois hai outro tipo de personas que fan incriminación artificial, que é que iso é cando che din que eres pai dun cativo que non eres. Iso é incriminación artificial. Pero aí eu xa non me vou meter. Eu vou me meter donde me deixen. Ya estaría, chao, adiós. Que te parece? Pois pareceme que eres un auténtico subnormal. Eso que me parece que eres subnormal perdido, pero cabe incluída, sabes? Vexo que non cuajo o meu video. Non cuajo, parece moi de mierda e ponte a traballar. Sabes que pasa? Sabes que dixo Piñera hoxe que non hai xente que queira vir pintar a parede do pasillo. Porque están todos os pintores a tope. Vai pintar por aí, vai facer changas, sabes? Que canto pagades? 20 euros. Hai que quitar as chaves da luz? Non. Ese quitas teu pai? Non se quitan, van, dalle unha pincelada. É como o meu pai que pinta por riba das chaves da luz e depois non van. Pois máis ou menos, sí. Pois para adelante. E teño que lijar eu ou lixades vos? Non hai que lijar nada, dalle ese cepillo para diante. Como non vas lijar antes de pintar? Non se nada, así te maquillas, claro. Non te lavas antes de botar máis. Bueno, veña, a outra cousa. Pero sabes o que pasa? Que me dá igual que a ti non che gusta a idea, porque ti non eres o meu público, porque ti non vas ter un fillo jamás. Que eres como al hámster, come las crías. Vou abrir aquí unha sección no Todo Mal que se chama a sección pouco interesante. Igual que a revista moi interesante, pero con cousas que non lle importan a ninguén. O sea, como a revista moi interesante. Perdaste conta da diferencia. Cual? A revista moi interesante ten contenido de porquería
pero minte no nombre. É verdad. Ti xa vas dicindo, esta é unha mierda. Es unha mierda, pero bueno, aí lo tienes. E ti entras si queres. Vale, entonces, non é como a revista Pelo Pico Pata. Que eu non sabía de que iba. Pelo Pico Pata. Na revista Pelo Pico Pata tuveron a desfachatez de facer un especial peces. Que ni pelo, ni pico, ni pata. Que é eso? Pois total, que vamos a facer unha sección que se chama Pouco Interesante. Moi pouco interesante. Na nosa sección, moi pouco interesante, vamos a tratar temas de tecnología, cultura, ciencia e todas esas cosas do que non falamos normalmente porque somos burrísimos. Que vai vir a falar deso? Eu, coño! Mira, porque... Vas falar ti de tecnología? De todo, mira, vou falar... Vas falar ti de tecnología? Escoítame, a que pensas que o VHS é o SIDA? Escoita. Que? Vouche falar da Agencia Espacial Española. Desconocía que a había, pero desconocía tamén que ti podías dicir espacial. Eu tampouco sabía. Entón, resulta que a Axencia Espacial Española busca novo director. Ostra, Sí? non teñen director. Hombre, claro. Coño. Unha persona que che diga na rotonda á dereita. Sí, sí. Que nave espacial, é un director. O que me sorprende é que nun chollo falta o jefe. Como ten que ser de mierda o traballo que non quero ir nin de jefe. A mí non me dá, non quero nada. Entón, o que quero é propoñerlle á Axencia Espacial Española un novo director, pero un director gallego. Ou gallego, non, porque, por exemplo, Melendi sería un bo director, porque sempre vai no aire. Vai sempre no aire. Pero eu quero que sea gallego, vale? Vale. Entonces, por exemplo, unha persona con moitísima experiencia, que leva 30 anos de experiencia, Galloso, 30 anos dirixindo o Luar. A parte Luar. Sí. Mais que el. Mais que el, a Agencia Espacial, imposible. Despois, outra persona, esta non é gallega, pero outra persona que daría moi ben de director da Agencia Espacial sería Ráfaga. O que canta Luna, Luna, Luna. Ráfagas son varios. Son varios. Son varios, sí. Non é o da Melena. Pero leva uns compañeiros. Pero eu quero o da Melena. O resto que van de astronautas ou alguna cousa así. A por Ráfaga é moito instrumental tamén, Pero Rafa, Ráfaga non se chama Rafa. Rafa García. Claro. Pero é unha boa metáfora da Agencia Espacial, porque Ráfaga tamén leva o mérito da Melena, e o importante son os cumbieros de atrás, e na Agencia Espacial quen leva o mérito é o astronauta, e o importante son os cumbieros de atrás, porque se non che fan cohete, estás en la mierda. O importante é o mecánico, está ali a atornillar, como che fai o tornillo, bailas. Aí sí que bailas. Aí sí que bailas. Outro que me gustaba de director da Agencia Espacial Española, Lendoiro. Con ele ibanse facer churrascadas hasta na luna. Iban a empezar a poñer barbacoas. En vez de poner el pie en la luna, ponían barbacoas. Pues parece máis interesante. Poderase facer ascua na luna. Eu creo que... Segundo as leyes da metafísica. Non sei, pero segundo as leyes da física, que é a que aplica, eu entendo que non, porque non hai oxígeno. Sendo eu licenciado en historia que teño. E non é mellor morrer. Non é mellor? Morrer, que ir para a luna. Pero soplas e aí hai oxígeno. Faz ti as aspas. Hostia, e ten que estar soplando mentre se fai o churrasco. Como tantas veces. Como se nota que eres vegetariano. Outro que daba para o director da Agencia Espacial de Astronautas de España, da Agencia Espacial Española, é o director da Luna, da discoteca La Luna de Pontevedra, por razones completamente obvias. Sí, que está acostumbrado a ver extraterrestres. Vou che dicir unha cosa que a veces eres moi graciosa pola ternura que transmites. Por qué? Porque falastes da agencia... Estás dicindo que son burrísima, no. líneas. Falaches da agencia espacial. Sí. E todas as cousas que dixeches son da luna. Como se só houbera a luna. Que é o espacio, a luna. Vamos a ver. Eu máis para lá. Coito unha cousa. Eu o que vexo. Eu a luna, o sol, cosas calientes. É que estásme tomando por parvo. E ten moito sentido o que dixo, porque é a Agencia Espacial Española. Onde pensas que van chegar? A verdade que sí. A verdade que sí. Chegará a luna con suerte, antes de ojos hoy. Se faláramos dos rusos, carallo. Aí xa podíamos falar...
Móstoles. De todo. Que? De Rusia a Móstoles hai como daqui á Luna. Polo menos. E dá volta 2 veces. Coita. Nunca non decíades eso. Non decíamos eso sin sentido. E dá volta 2 veces. E quedabas tan ancho. Ti propós alguén de director? Sí. Eu para director da Axencia Galega propoño a Luís Tosar. Hostia. Porque che meto un hostia e ves as estrellas. Apeteceu. Pero, a ver, se hubiera unha Axencia Espacial Galega, ten que ser un tipo que controle de ingeniería. Sí. Que solucione problemas con pouco. Pois claro, ti estás na nave espacial, non podes dicir, ai, vou a de pernas comprar un manguito, ora veño. Non, estás na nave, tens que arreglar co que hai na nave. Quen pode ser un ingeniero que se arregla con pouco? Ese veciño gallego que temos todos, ese que ten un mástil cunha bandeira na horta. Ese que ao mellor pasas pola autovía e ves nunha eira un muiño de vento. Que o fixo el con latas. Un manitas. Un manitas. Meu pai. Non quería decir eso. Pero sabes esta persona que do microondas fai un buzón cando se joga do microondas? Ou que lle pon un motor de lavadora á estrujadora para non darlle ao brazo? Ese tipo de xente creo que é a que pode ser o mellor director da Axencia Espacial. Que problema vai ter? Vai nos quedar unha Axencia Espacial bonita? Non. Pero vai dar resultados. Porque claro, aquí en Galicia se me moito facer todo con retales. Claro, é reutilizable, reciclable e recompostable. Bueno, outra cousa que lle pasou á Agencia Espacial Española. Están que non paran. De repente non se sabía nada deles e agora é todo chollo. Normal que se votara fora o director. Digo, No, que a Agencia Espacial Española quere cambiar a súa sede e queren levar para Sevilla. Entón, os traballadores estánse botando fora. Dicen, mira, que lle den polco, eu se andades a cambiarme a oficina de sitio non vou. E non queren, e están dimitindo. Entón, eu propoño ya a Agencia Espacial Española que traian todo para Galicia. Que che cambien ao teu sitio de traballo, a da Agencia Española, para Sevilla, é como que moveran a nave de Cortizo para Rumanía. Pero ainda por riba con cruzcampo. Que te crees? É normal non que se é vida eso, non é vida. Non se pode facer esas cousas, hai que avisar. De feito, as empresas teñen que avisar se cambian de sede. Non sei, que sei. Bueno, entón, se traen a sede para Galicia da Agencia Espacial... Vamos a falar da Agencia Espacial Gallega, vale? Ti imagínate que traen a Agencia Espacial Galega para Galicia. Por exemplo, poñen un padrón. Pois na Pascua, en vez de haber unha feira cabalar, habería unha exhibición de cohetes. Era bonito. Non te parece? Despois, ao mellor, podíamos poñela tamén en camariñas. E que foran os astronautas co mono todo de encaixe. Seguro, non é? Bonito. Tampouco. No, bonito sí, bonito sí. É precioso. Ou tamén podíamos poñer a sede en Ribadavia. En vez de botarlle a nave espacial Jasoi, botarlle Viño Ribeiro. Ostra! Aí sí que voaba. Voaba como... E os que van dentro tamén. Eu creo que a Axencia Galega, en vez de estar en Cabo Cañaveral, tería que estar en Cabo Touriñán. Pero claro, quen sabe cal é Cabo Touriñán? Si Touriñán nunca está na casa. Sempre anda con obras. Sempre está a traballar. O día que pare Touriñán de traballar, vai dicir, me cago en Dios, eu teño moitísimos cartos. Pasa que non sabe, como está sempre traballando, non sei. Un día vai dicir, mira, xa está. Xa os tes todos. É dicir, estamos imprimindo cartos para ti. Pode usted parar. Como sería un lanzamiento na Estación Espacial Gallega? Pois ti sabes que está a torre co cohete. E aí, tal, pues, eu creo que estarían abaixo os astronautas gallegos unha mesa larga cun mantel de papel e todo croquetitas. Uns pinchitos antes. Claro, unha tortilliña en plan, e todos ali pinchando os astronautas e dicíndolle, a ver, que ten que ser o lanzamiento, pero hai prisa. Haberá prisa polo lanzamiento. O espacio non marcha, o espacio está aí. E diríalle o ingeniero, no, en realidade o espacio expándese sobre sí mesmo. Como a ti, Antonio, que cajaches por ti, expandícheste sobre ti. Pero... había ser bonito de ver ali o cohete todo ao redor andamios de obra. Pero non o europeo, o vello que o amarillo. O que pode morrer a xente se cae. Depois o astronauta gallego levaría o casco no codo, claro.
E diríanlle desde abaixo, poñedo o casco que ides a afogar. Afogar, afogo con el. Calor, isto non... Como sería o uniforme do astronauta gallego? O astronauta gallego, por supuesto, iría sin guantes. Hombre, porque non me dá xeito para traballar, verdad? E sin zapatos de... Os zapatos estes de traballo, como chaman, de protección. De seguridade. De seguridade. Dios, como se nota que non trabajaste en tu vida, que non sabes unha palabra. Os zapatos estes que che dan gratis na fábrica. Que teño a punta de aceite. Pois en vez de eses levaría botas de goma. Claro. Pantalón de chándal vello, camiseta da Comisión de Festas do 2006 e en vez de levar atrás un choio de oxígeno, unha sulfatadora con calimocho. Que te parece? Pues que... Eu non creo que pasemos da estratosfera. Agora ímonos rir, que eso va a ser unha barbaridade. Hai que plantearse como serían as naves espaciales. Que xa sabes que as naves espaciales normales son así unha cousa blanca que... É que nave espacial é outra movida, será un cohete ou un foguete espacial. Ou a nave espacial. No, nave espacial. Bueno, lo que usted quiera. A nave espacial. É lo que a nave da FESMA. É lo que dixen. Nave espacial. É lo que me queres que chame. Bueno, como ti queiras. Bueno, as naves espaciales gallegas, en vez de ser así estas picudas que son blancas, así como nas películas, pois que teñen un depósito pegado, sabes como son, non? Pois eu propoño que en Galicia a nave espacial sea un Seat Panda blanco, pegámoslle o pote da caña blanca, prendemoslle o lume e has de ver como chilita por riba. Mínimo chega a Marte, non pasa ITV, iso sí. Pero vai como un tiro. Outra opción é subir a Moncho nunha Suzuki Hayabusa. Igual non se pronuncia así, é orientativo. Poñémola no alto do Ézaro, empujámolas entre varios, colle impulso, pase a 400 por hora en 2 segundos. Chega a luna e ainda ten que tirar de frenos de man. Ainda lle fai un trompo. O que máis me gusta de toda as tecnología é ver a moto con freno de man. É que non sei como se fai un trompo con a moto. A verdade é que eu tampouco. E de feito a moto si ten freno de man, non? Porque frenos de man. Entendo que si, non sei. Total. Despois, queríache dicir que en vez de ir facer unha misión ao espacio, se houbera a Axencia Espacial Galega, se non, en vez de facer unha misión no espacio, farían unha misión ao IKEA da Coruña. Aí sí que hai sitios inexplorables que nunca se exploraron. Si é o que significa inexplorable. Gracias por definir a palabra que acabas de decir. En vez de estudiar a microgravidade, estudiarían os chupitos. Que eso sí que che fai flotar. E depois, os da nave, os da Agencia de Astronautas Gallegos, como é? Os da Axencia Espacial Galega visitarían Venus, o motel. Eso visitarían o seguro. Xa están visitando, polo que poida para. Queres dicir algo máis da Axencia Internacional Gallega? No, gustaríame dicir que si vas a explicar aos chicoritos porque estás afónico. Me emborraché. Porque estás de resaca, o mellor. Puxeme que vi a Dios en 4K e díxeme Dios, vouche quitar a voz para que deixes de decir gilipolladas. E eu estou aquí en plan, non quero. Quero seguir sendo normal. Pois sí. Vale, ven unha cousa, pero necesito ler. Porque pasou unha cousa. Que pasou? Que se me ocurriron chistes graciosos, anoteinos e ahora non me acordo. Vale. Entonces vou non ler. É unha cousa que aquí non solemos facer porque nos costa horrores. A min hai dúas cousas que me fan doer moitísimo a cabeza. Ler é o teu olor corporal. Son dúas cousas que... E o licor café un pouco tamén. Bueno, todo o mundo conoce a Ibai, non? Ibai. Sí. Ibai, este chico que se fixo famoso... Por berrar. Por ser bo chaval. Por berrar muchísimo. Sí. Non era porque... Entón, miña nai, porque non é famoso. Me cago de pegar os alaridos que non para. Bueno, eu digo que sei. Miña nai, este martes, casi mata a meu pai, porque miña nai fixo unha empanada e puxos a comela sin quitar a chaqueta. Despois non hai que na lave. E follón, pero bueno. La guerra mundial era eso. Pois tu era tiña que ser famosa tamén. Debería. Bueno, pois Ibai, o chaval que se fixo famoso por ser bo chaval. Sí. É dicir, ninguén ten nada en contra del. E os famosos... Nin a favor tampouco. Os famosos, con non ser gilipollas, A verdade que xa é unha novedade.
Eu, os famosos, con que non violen a ninguén, xa, por mí estaría. Por mí xa, mira, este famoso bien. Pois Ibai pode ser a persona máis querida pola chavalada. Aos chavales gustalle máis Ibai que o Monster. Sabes o Monster o que é? Sí. É unha bebida, eu unha vez bebín un Monster, mexía gasolina. E isto é desayúnano. O Monster pega tal pelotazo que é a única bebida capaz de facer que Alex o Vago teña pulso. Deronlle unha vez un Monster a Alex Gibaja e cagouse en Dios. El que todo es amor. Bueno, pois Ibai estaba nominado aos premios Esland. Os premios aos streamers, que son os premios inventados que non lle importan a ninguén. Como Orgolla, pero con cartos. Pero, basicamente, xogo exactamente lo mismo. Os Goya, como? Teñen máis cartos que os Goya? Hombre, non sei. ten máis cartos un streamer que toda esa porra. Vale. Sabes por que se sabe por que teñen máis cartos os streamers? Por que? Porque os actores métense con Hacienda e os streamers escapan dela. Pois Eso axuda moito. o mismo día que Ibai tiña que ir ao Esland, tamén tiña partido de LOL. Esa cousa que me interesa muchísimo. Do seu equipo de LOL. O LOL, a ver como te explico. O LOL é como o fubito da xente con fimosis. Por definirlo así. Son 2 equipos de 5. Pero o LOL... É un videoxogo. Eso que quería saber. Vale. O LOL é un videoxogo. Pareceme... E chamase deportes. É como a Fórmula 1. E Sport, no. A Fórmula 1 é deporte. Que vai ser un deporte? Eu tudo que sei estar sentado non é deporte. Bueno, o LOL son 2 equipos de 5 contra 5 e basicamente consiste en insultarse. Pero non un equipo contra outro. Mayoritariamente insultas te cos do teu propio equipo. Podrías chamarlle LOL ou podrías chamarlle Sálvame. Ou Getafe. Vou contar un inciso pequeno. Sí. Esta señora invitaron unha vez a un partido do Getafe e agora cada vez que non se lle ocorre que decir Getafe. No, porque... O sea, descubrí que o Getafe que son uns folloneros. E entonces parece moi gracioso o concepto. E botaron ao teu amigo. A quen? Aquel ao que insultaba e daba patadas. O do Getafe? Sí. O peor de todos? Sí. O que metía a zancadilla? O que metía patadóns a todo Cristo? Expulsar... Pero botaron para sempre? Botaron do equipo. E onde hai que ir velo? Si o contrato, creo que a cárcel. Non sei. Iso era tolo, Era loco completamente. Fixeron foron no despedir ao aeropuerto todos os contrarios das amigas, en plan, bien, adiós, Damián. Bueno, do LOL poderíamos falar horas, pero é igual. Sí, vale, O importante é que Iván é o Ibai, o bonachón. Pero é de fútbol. No, coño, é de videoxogos, de mata-mata, uns contra outros, paca-paca. Vale, pero, o sea... É igual, ou non nos interesa. Sí, vale. O importante é que Ibai, o fulano bonachón rico, tiña 2 eventos o mesmo día. Que faría unha persona normal? Non ir aos 2 sitios e quedarse na casa masturbándose cas contras pechadas. Pero como non todo o mundo sodes un gallo como a min, el decideu que iba a ir a un sitio. E ele apetecíalle máis ir ao partido. Entón, chamou a outro sitio para dicir, mira que non vou. No. El colleu e dixo, vou mandar un doble. Non me jodes, como Putin. Pois así tal cual. E entonces... Sabe que este non mandou a guerra, polo menos. Bueno, non sabemos. O premio dos streamers ao mellor é unha guerra. Ao mellor o LOL. Entonces vou te enseñar agora a foto. A foto do doble de Ibai. O sea, claro, isto parece que é unha coña, pero el mandou a este señor como se fora o seu doble. Vale. Que che parece? Bueno, levan as dous unha camiseta Levi's. Eso xa che dá pa... Xa me dá para parecerme bastante. Porque que no 2024 hai xente que a camiseta Levi's extrañame. Ai, bueno, tío. Entón ti perdeste a todo o mundo que vista de Zara. Claro. Bueno, eu que sei, a ver. Que che dices... Ben non está. A ver, eu creo que chamarlle gilipollas aos rapaces está feo. Está ben que lle jodas os cartos. Non lle tiñeu hasta o pelo do mesmo color, non? Polo menos tiñelle o pelo do mesmo color, non? Desde cando Ibai é pelirrojo? Desde que se follou a Pablo Motos.
Iso pégase, o Contágiase. ten cuidado, que... Pois eu teño tantas mezclas de colores no pelo. Como os gatos de palleiro, ¿no? Que vale, mitad. Pero ti, mira, pai, non se parecen absolutamente A nada. verdade é que non. É que isto é gordofobia. É como dicir, todos os gordos parecense. Todos os xogadores do Deportivo son Lucas Pérez. Non, coño, cada un é distinto. É que hasta son gordos distintos. Un tá gordo na cara, o outro menos. Hostia. E sabes que vin o vídeo? E todo o vídeo era en plan, ai, como te pareces? Ai, eres igualito. E pero, isto están se rindo da xente. Eu pensei que iban a acabar de todo e dicir, era unha broma, xa sabemos que non se parece un collón, pero pois intentaron xogar a que ese tipo é igual ao outro e se parece, que te parece? Están se rindo da juventud. O do azul é o doble é o do azul, non? Que é o que está contento, está alegre. O outro está en plan, pero eu porque non estarei na casa. Claro, porque seguramente o do azul xa dejaron os cartos todos. Diste que non lle pagaron ao doble. Ai, extrañaría. Puxaron unha pistola na cabeza. Extrañaría bastante que lle pagaran. Isto recórtame moito ao doble de Shakira. Sabes que hai un home por aí dicindo que é o doble de Shakira, el Shakiro. No. Pois sí, é unha cousa parecida. Pois nada, non ten moito aquel, eu só quería que viraran esa foto e que alguén teña o santo do huevo de dicir, este é o meu doble, e puñera un gordo e pa'lante. Entonces eu vou propoñer dobles para nós. Vale. Bueno, eu vou propoñer os meus e ti propón os teus. Vale, entonces que? Eu, se algunha vez me pasa algo, Ai, e non se pode facer o podcast, que non estamos libros de que che pase algo, porque calquera no, día... a verdade que non. E co que quede sin voz, máis aínda. Entón, vou propoñer... Non nos caerá esa bribo. Había que hecho unha hostia, fica. Vale, vou propoñer unha serie de dobles para min. Eso sí, son dobles al estilo Ibai. A lo loco. Entonces, eu propoño de dobles para min al Fideo Di María, a Carliños Brown, a Mónica Bellucci e a Alf. Bueno, aí sí que vos parecedes. Un oso hormiguero, aí sí que vos parecedes. Metedes o peteiro onde non debedes. Alf era un extraterrestre, tío. Ah, non era un oso hormiguero. No. E comía gatos. Que hijo de puta. Non, nunca chegaba a comer, só quería comer. Vale, pois eu propoño de dobles, Para ti. para min, propoño a Chanel. Bueno, a Chanel pago, parece un pouco. Sí. A Isabel Pantoja, a Joaquín Odobetis, a Pablo Motos e a Winnie the Pooh. Faime gracia. O que máis te parece é a Joaquín Odobetis. Por qué? Porque non ten moita gracia. Pero a xente rise. Pois eu agora vou te contar outra cousa que é espectacular. Eu xa sabes que estou de investigación dos famosos. E os famosos... Que é a investigación dos famosos? É que estar todo a puto día en Instagram, chamarlle investigación dos famosos, parece de me darlle un bombo a todo. Son as exclusivas de Socialité. Bueno, pois eu estou... Exclusiva! E aprecio o Instagram de Mario Casas. Eu estou en investigación reproductiva. Estou me matando a peras, pero si podemos meter fantasía... No. Estou en Instagram todo o día, eso é correcto. Entonces, a semana pasada trouxe unha exclusiva que era que Beckham tiña jaliños. Que, por cierto, díxome unha fuente que é un chaval que teño de amigo en Instagram que ademais de jaliñas tamén ten abellas. Veu no documental de México, de Netflix. Estaba guai que Messi no seu documental dixera o Beckham ten abellas, que eu Non cansaba. No documental de Netflix tamén di que ten abellas. Entonces, despois desta exclusiva que... Ostras, pois se ten abellas e ten jaliñas, que compre unha vaca, un pouco de millo e fai fillós. Mira que plan ten Beckham máis loco. Saberá Beckham que existen os supers. A mí está el dicindo, gustame este, pero non sei como. Pois total, que esta semana traio outra exclusiva para Sálvame Pexejo. Espera, antes de isto. Tes actualizacións de Beckham Gallinas? Sí, teño unha actualización. Beckham, gracias por recordarmo. Teño unha actualización sobre o tema Beckham e as jaliñas, unha exclusiva que é que Victoria Beckham regaloulle por San Valentín a David Beckham unha revista de jaliñas. É unha revista de granxas? Pero foi unha revista rollo toma, para que aprendas a cuidalas, ou foi unha revista toma, mastúrbate? É unha revista donde, bueno, así como hai
a lecturas e che trae un publi reportaje da casa de Carmen Borrego, pois esta revista trata de como facer que as pitas che poñan ovos no galiñeiro ou de como facerlle unha caseta para os porcos e todo isto, e non é unha revista gallega, que é algo máis... Donde se compra esa revista? Pois non sei, pero estaba en perfecto inglés. Ai, que lástima. Nunca me imaginei que os ingleses foran a ter ese tipo de lecturas. A mí sempre me joda a barrera do idioma. Para triunfar no mundo dos chistes, para ter galiñas, para facer o amor con persoas vivas. Pois eso, que lle regalou Victoria Beckham unha revista. Seguiremos informando do Beckham Gallinero, Hombre, porque Beckham Gallinero é o noso personaje favorito sí, da de feito vida. deberíamos imprimir a súa foto e poñela... Pero cando teña unha cajaliña. Mas xa ten! En algún momento aprenderá a collelas. Bueno, ten a distancia, é verdad, ten que aprender. No, ainda lle dá medo. Ti crees que aprenderá a facer isto de facer así a que durman? A mí sabes que me pasou? Entrou unha joliña no cuarto de baño e non daba salido. E vino pola ventana. E ao mellor estabase duchando. E ti a mirar, eres unha bualler. Deixa a jaliña. Era o cuarto de baño que temos na horta. Quero que quede constancia que non durmo ca jaliños na cama. Ainda que a veces te levantes escupindo plumas. Venga, dale. Pois, despois desta exclusiva teño outra que é relacionada con... Ti tasme que dicir bomba cando faja unha exclusiva, vale? Vale. Que é relacionada con Sofía Vergara. Bomba! Pero espera, bonga... dixéchesme, cando diga exclusiva, di bomba. Bueno, no, cando diga unha exclusiva. Pero si na sei. Bueno, pero ti vai metendo. Ti vas dicindo bomba de vez en cuando, vale. Pero ten que ser unha bomba... Bomba! Non que en África. Bomba! Claro, non pode ser... Bueno, sí, veña, fai a bomba aquí en África. Bueno, non, vou fazer la que poida, o que me deixa Jorge. Pois teño unha exclusiva sobre Sofía Vergara. Bomba! Donde Sofía Vergara... Exclusiva. Fala no chiringuito. Sofía Vergara... Bomba! Ten... Bomba! Tanto é moito. Sofía Vergara ten unha cosiña de ferro. Bomba! Como te quedas? Bomba! Cociña de... Unha cosiña de ferro. É imposible. No, Sofía Vergara é unha das actrices mellor pagadas do mundo. Ten unha cosiña Vivirá de ferro. en Miami. Unha cosiña de ferro de máis de $20,000. Vamos a ver. E dixo, e non sei cociñar nada. E a xente está indignada que di, oi, tes unha cociña de $20,000 e non sabes cociñar. Pero que ignorancia, que ignorancia hai polo mundo, que a cociña de ferro nunca foi para cociñar, joder. Pero... A cociña de ferro sempre foi para quentar os zapatos depois de mollalos á chuvia, joder. Toda a vida de nuestro señor. E digo eu, esa señora que nasceu en Colombia e vive en Miami, que non conoce el frío, porque carallo que era a cociña de ferro. Pareceu ela, porque... No, porque me parece estupendo, eu tamén a tería. Hombre, de feito tela. No, quitaron a meus pais. Sí, Foi un día tristísimo. quitache desde a casa a cociña de ferro. Tu foi unha discusión. Pero hai che quitado o carnet de gallego. Sí, claro, tuve unha discusión con eles, está ali agora apartada. Iso é unha cousa que lle gusta moito aos padres, que é quitar cousas boas, por exemplo, a cociña de ferro ou unha cociña de leña. E poñer... E deixala tirada na horta, que é como... No, está tirada a coberto. Claro, ou la tiras ou la dejas. Claro. E que fai agora aí? No. E sabes para que se quitou? Para ter máis lacenas. Ti te crees que eu quero lacenas? Que a maioría están cheos de gominolas para túas sobrinhas. Merece a pena eso. No, que non me deixen comer. Non hai nin chocolate. Pois que che quería dicir? Que Sofía Vergara ten... Sofía Vergara ten unha cociña de ferro. Entón, Sofía Vergara vai empezar a poñer mallas de colores destas que se compran no Espolón, vai poñer a térmica do Decathlon, vai coller un bimbio e vai ir a andar polas mañás, polas pistas, vai levar o bimbio por se acaso lle ven un jabalí. Que pau cando veches en tu vida que pensas que o bimbio vale para andar. Vale, por se che ven un jabalí. Aquí en Dodra é por se che ven un jabalí. Collerás unha vara para que queres o bimbio que non che pode dar apoio. É que me gusta máis o bimbiazo. É para andar? Está ben. Pois vas co bimbio na man porque ti vas a andar por a aldea. É que tes unha ignorancia criminal. Ti vas a andar por a aldea, tes que levar un bimbio porque sempre che pode vir o jabalí. E o jabalí non é un animal, venche o presidente da Comisión de Festas e venche en maio a querer vender lotería de Navidad. Entón ti tes que dar un bimbiazo. Entendes?
Que non tes conocimiento ningún. Teñe que dar un bimbiazo, logo non che cobran euros. Entonces eu creo que Sofía Vergara chega á casa e empeza a dicir: ai, aquí non sabes quen está a morrer. Sofía Vergara chega á casa despois dun día de chuvia en Miami ou en Colombia. O día ese que hai. Ese día que hai, mete os pés nunha cociña de ferro e di: dias, isto é vida. E despois coi unhas castañas, cortalle un pechiño, pones ali a asar e non as come ninguén. Que son moi gallego tamén. Sí. Facer castañas asadas que non as come ninguén. E non bota unha sin cortar para que faga o petardazo. É a súa broma. Tamén. E despois tamén mete un bocadillo de chourizo e queixo a cantar ali na cociña. Ah, moi rico. Claro. E despois está tan crujiente o pan que che rasca aquí no paladar. Ai, sí. E sangra se non volves comer porque te lastima moitísimo. Sí que vales comer, sí. Eso hai que falar un pouco cos panadeiros, que miren un pouco por ese tema. Estamos mandando seguida xente así. á luna. Seguida así. No, como que... Estamos mandando xente á luna prácticamente en Galicia e fan un pan que a corteza che corta os dentes. Pero es que somos salvajes. Pois a min é o pan que máis me gusta. Ai. Aquí aí acabas o podcast, No, o pan crujientito. A ver, crujiente, Crujientito. pero que non che crocante, raje. Crocante. Que? A min que non me raje. A min que me raje. A min que me raje. Menos Hacienda que me raje todo o mundo. Entonces despois chega Sofía Vergara, chega Sofía de traballar, ou de insultar a Pablo Motos, por exemplo, e bota un chorrito de aceite encima da cociña de ferro e ponse a facer croca. Sin sartén e sin nada. Eso está buenísimo. Así, a lo loco. Eu quero me casar con Sofía Vergara. E despois chega a ceremonia dos Óscars cheirando a fume porque puxo a secar o vestido ali encima da cociña de ferro. Eso pasa a min. Eso sempre. Sí. Están os famosos adoptando o estilo de vida gallego. É verdade. Están nos copiando. No, están facendo porque é o mejor que hai. Agora, quero dicir, está moi bonito ter pitas e ter ovos da casa. Está moi bonito ter unha cociña de ferro e ter a roupa quente sin ter que usar unha secadora. Pero hai que quedarse con malo tamén. Hostia, hai que ir un sábado pola tarde chovendo a cántaros a un cabo dano dunha persona que non conoces. É verdade, obrigado por teu pai. En Galicia hai cousas malas, joder. Sí. E esa é unha dellas. Despois tamén hai que chegar ás 6 da mañá a casa e bailando con la pierna izquierda, quererte meter na cama que che diga do teu pai, quieto que hai que ir á árbol seca. Pero papá, se non temos vaca. Bueno, hai que ir. Pero tua abuela tamén come. Tamén hai que chegar ao Vermú, despois de levar 7 días de Guadalupe en riba, chegar ali ao Vermú, querer pedir na cantina unha agua e que che diga un amigo que agua, ni que agua, bebe un viño. E mandache beber un viño e despois un Vermú. Porque para o viño é auga. Sí, claro, como plan, é para quitar a sede. Claro, entendo que ti és borracho, bebe viño. Se tes sede, bebe viño. Claro. E pois tamén o Vermú. Entonces, se queremos lo bueno, hai que adoptar lo malo tamén, Entendes? Eu xa levo entendendo desde así. Tamén hai que chegar á casa, Sofía Vergara, despois de ir á peluquería, pagar 5.000 euros e que che diga a tua nai, portabas mellor antes. Lo bueno e lo malo. Só queremos o bo. Sabes que eso que acabas de dicir ti fixo yo miña nai a miña sobrinha de 6 anos? No. Tu te puedes creer. Ves? Hai que... Porque eso é moi gallego. Mira unha así de... Gustábame máis antes. Miña nai fai ao revés. Dicho antes, pero faiche moito machaque psicológico. Por exemplo, empeza hoxe a dicirche: tiñes que cortar o pelo, Pero dicho hoxe ás 10 da mañán, e repítecho ás 10:30. É ás 11, é ás 11:10, é ás 11:15. E bota así 24 horas, é como, pero que teño vez pa peluquería dentro de 3 días? Señora, pode non machacarme estes 3 días? Calquer día preses calva e ninguén se diría normal. E botache os 3 días previos dicindo, che, a verdade que estás feísima, que tens que ir xa, joder xa, pero... Non dan de hoxe pa mañá. Non dan dun minuto para outro. E nada, e ese sería o tema. Eu, por min... Quería dicir outra cousa. Dixo Sofía Vergara: estas tetazas abrironme moitas portas, pero tamén hai que ter talento. Traducción simultánea. Sí, non creo que foran as palabras exactas, pero ten toda a razón.
Sí, a ti pasoucho mismo. Ahora, tipo, dixo, estas tetazas abrironme moitas portas. Oye, claro, con esas tetazas non tens que usar as mans, vas... Eu tamén non fago a veces cando levas algo na man. Sí, e vas, eu vou co codo, e leva aí ca teta. Claro. E abre a porta ca teta. Bueno. Pois eso, que... Bueno, a mí cambia máis Sofía Vergara. Sofía Vergara un 10. Ten un xenio que nin a virgen. E... Ten cociña de ferro. Ten cociña de ferro. Por lo tanto, e é simpática. Carné de Galleja. Así que eu por min damos o carné de Galleja. E a agencia... E a agencia espacial Galleja, se a quere. Pa ela. Pa ela. Que a dirija. E que vai a fazer con ela? Croquetas. Eu que sei, fago o que queira. Bueno, acabou o programa por esta semana. Por mí xa estaría. Porque ti non podes falar e eu cansome que estou o lunes. Eu empezo a coller energía. Aí... Ao viernes empezo a coller energía. Non polo que sea. Podes dicir unha cousa. No. Ao que estar sin traballar, o lunes non lle estás tanta manía. Verdad? A ver se vai estar relacionado. Sí, ti queres? Pode ser. Pode ser. Quero dicir unha cousa antes de marchar. Quero agradecerlle a Electrodomésticos Núñez e Hijos que nos comprou estes cojins para que non nos doi a espalda nin o cu. Así que xa sabedes, se tendes que comprar un electrodoméstico, Electrodomésticos Núñez e Hijos. A verdade é que son buenísimos, Tamén arreglan, que é unha cousa que lle preocupa moito a meu pai sempre di, eu aí percor non vou, porque pois jódeseme non me arreglan. El queres mantenimiento e servicio técnico. Pois aí todas as soluciones integrales. Mira, se che arregla que te arreglou o lombo. Mira, verdad? E o meu lombo non perdía ter arreglo. Pois nada, que hasta aquí este programa desta semana. Vémonos para a semana. Veremos, é que temos moitísimo traballo. Que vai a ser a Bueno, eu teño moitísimo traballo. Vémonos a semana que ven, se la vida nos lo permite. Chausillos. Hostia, é un bo título para un disco dun grupo indie. Si la vida nos lo permite. Eu non cin para ser gilipollas. No Porta América. Los Meyers. Los sueños de la luna. Estes que hai que se chaman así, los Meyers. Larry Meyers. Con... Oxe, me acordo que dixen, estou moi cansado. Venga. Por mí xa estaría, chausillos. Adiós. Adiós, tío. Vale, chausillos.